Tamén, ten responsabilidade a Xunta de Galicia da situación que se está vivindo? Home, se forman parte do padroado e recortan os fondos, algunha responsabilidade nos entendemos que teñen. Porque claro, se faltan recursos, logo veñen os problemas. Lémbrolle que a falta de recursos foi un dos motivos que levou o que era o director a presentar a súa dimisión. Logo, algo diso tamén deberíamos falar. Pero indo a fondo da cuestión, alegrámonos de que a preocupación sexa compartida. Pero, sinceramente, señor Lourenzo, dicir que están preocupados e mandar unha carta, como acaba de comentar aquí, dicindo que non van a asistir a máis reunións, non parece precisamente preocupación. A nós parécenos máis ben desinterese, desleixo e, sobre todo, irresponsabilidade. Claro, miran para outro lado. Bueno, que faga o alcalde o que queira, e que despois de escoitalo, entendo que o que debemos asumir é que non van facer absolutamente nada. Que coa excusa de que se trata dun museo de titularidade pública, todo está feito, e van mirar para outro lado. A nós parecenos unha mágoa. Sabe que pensaba mentre escoitaba? Non podía parar de lembrar as verbas que pronunciou Cristina Pato outro día na entrega dos premios da Cultura Galega o pasado mércores. Como vostede estaba ali, seguro que xa saben en que palabras estou pensando. Esa noite, cando recollía o premio, Cristina Pato dixo, citando a un amigo seu, persa, ninguén lembra quen era o rei en tempos de Beethoven. Concordará comigo con que a frase é fabulosa. E penso que non podía ser máis a caída para esta comisión, porque poderán pasarse de responsabilidades, poderán responsabilizar o alcalde de Vigo, que dende logo ten moita, demasiado. É unha vergoña o menosprezo que ten cara ao sector cultural da cidade co que non quere dialogar e ao que ignora absolutamente para tratar de abordar esta cuestión. Pero ao final, se o museo pecha, ninguén vai lembrar quen era o rei, pero lamentarémolo todas.